Arrancamos esta partida dende a Facultade de Belas Artes e tras pasar por Campolongo e facer unha visita no cárcere da Lama, chegamos ata a Illa das Esculturas. Así comeza este monoponte, un xogo de mesa adaptado á cidade do Lérez que nos permite visitar e mercar as prazas, rúas e pontes máis importantes da boa vila. Esta idea naceu de Sabela Estévez, unha estudante do Instituto Valle Inclán. A idea surxiu xa que vi en Twitter cunhas rapazas habían feito un Monopoly da súa cidade e pensei en facer o mesmo. O primeiro paso para seleccionar este taboleiro foi adaptalo a Pontevedra e seleccionar as rúas, prazas e edificios máis destacados da cidade. Diseñei cada parte por separado e despois xunteinas todas. Ademais, fixen as cartas de sorte e as de alquiler. E tamén o diñeiro para poder xogar como a calquera Monopoly. Xa hai dúas cousas que abundan na cidade do Lérez, esas son sen dúbida as festas e as pontes. E justamente estes foron os dous pequenos cambios con respecto ao taboleiro clásico. A este monoponte xogas igual que a calquera Monopoly tradicional. A única diferencia é que en vez de haber cartas ao servicio de auga de luz, hai cartas das festas da Peregrina e da Feira Franca. Ademais, en vez de que teña estacións como na maioría dos Monopolies, hai pontes, xa que en Pontevedra abundan as nosas pontes e foron pintadas por min. Xogar a este monoponte é completamente gratuito e só fai falla poñerse en contacto coa creadora. Calquera que quera xogar a Monopoly pode facelo sen problema. O que fago é pasar o xogo por correo e o único que pido é que se me envíe unha foto do Monopoly, xa que eu non o podo imprimir ata que remate a cuarentena. Como na versión tradicional, para xogar a este monoponte fan falla dúas cousas. A primeira, o diñeiro, algo que deberedes administrar moi ben se queredes mercar edificios como o Teatro Principal ou o Liceo Casino. A segunda cousa fundamental neste xogo é ter sorte, sobre todo se queredes encontrar un parking gratuito na cidade ou se non queredes encontrarvos cun alcalde que vos mandará directamente ao cárcere.